Un xoves máis queremos aprender un pouco de medio ambiente e de ecoloxía. Para iso contamos coa colaboración de Rubén Portas. Moi bo día. Hola, bo día. De que falamos hoxe, Rubén? Bueno, hoxe imos falar de plantas invasoras exóticas. Isto sona un pouco de outro mundo, isto de plantas invasoras, pero non ten nada que ver, non? No. Que son? Contame, porque Bueno, sabes pois... que unha materia son un pouco ignorante. A ver, dime. Son especies que proceden pois, de outros países e que ao chegar aquí a climatoloxía de Galicia pois se expanden e compiten coas nosas especies autóctonas. Son especies pois tan comuns como os eucaliptos e as acacias, pero bueno, hai moitas máis. Teñen prexuicios ou se adaptan perfectamente á climatoloxía e ao resto da nosa flora, por así dicilo? Claro, pois justamente eso, o persuicio que se adaptan perfectamente e compiten coas nosas especies autóctonas, que bueno, que os bosques de acacia pois non aportan nada ao ecosistema, a súa madeira ahora mismo non se está aproveitando e son bastante nocivos e non albergan ningún tipo de fauna. O sea, o único que fan é ocupar espacio e bueno, competindo coas nosas especies que bueno, moitas delas pois non están en bo estado ecolóxico, non? Entón, por que se fai? Quero dicir, que mau intervén en traer para aquí estas plantas invasoras? A man humana ou por que pasa? Non, principalmente e únicamente a man humana, a veces involuntariamente, a veces voluntariamente. Bueno, o sea, non olvidemos que o eucalipto pois, é unha especie exótica e invasora, ainda que se trega para facer pasta de papel, pois ahora mismo conquistou bastante o monte galego e bueno, esas densidades de eucalipto que temos son nefastas. A acacia, pois en principio se truxo para facer raíles do tren, ahora se expandiu. A robinia americana que a podemos ver pois cercana das carreteras tamén se expandiu e bueno, ten bastantes perxuicios para o medio ambiente, sobre todo pois a cortaderia, esta erva das pampas que vemos moi bonita na autopista, pois é unha planta que procede da Argentina e bueno, desplaza especies autóctonas amenazadas de perigo de extinción, pois sobre todo en moitos humedais galegos, é unha pena. Entón, que se pode facer para erradicar estas plantas invasoras en defensa das nosas especies autóctonas? Bueno, principalmente, pois non mercalas, porque moitas delas, desgraciadamente, ainda se siguen comercializando. Dende os grupos conservacionistas solicitamos que se proíba a comercialización de especies invasoras de plantas. Bueno, outra semana pois falaremos de especies animais, pero bueno, sobre todo eso, non mercalas, porque se poden expandir. Porque, por exemplo, eu podo comprar unha planta invasora, que son así un pouco de outro mundo, pero podo comprar algunha especie que sea invasora e tela no meu xardín, por exemplo, con eso estou contribuindo a que creza aquí esa tendencia. Claro, estamos contribuindo a difundir esa semente. Desgraciadamente, pois, a xente que a merca non sabe que é invasora e, desgraciadamente, ainda se siguen comercializando. Pois, como falamos, pois, da cortadería selloana, que é a erva das pampas, entre moitas outras. Porque non hai forma de saber cando ti vas comprar unha semente se é unha especie autóctona ou non? No, bueno, si a coñeces, vamos, si tes uns conceptos de botánica, pero bueno, para moita xente que lle gusta plantas pois como a Carpobrotus, que é a uña de gato, que lle gusta moito pois tela nas macetas, pois é unha das plantas pois con máis perxuicio para os ecosistemas, porque se estende polas zonas dunares e bueno, as nosas plantas dunares están bastante ameazadas, vamos, bueno, é un problema. E cal sería, por exemplo, unha especie que sí que é de aquí e que poderíamos promover para ter nas nosas macetas ou nos nosos xardíns? Bueno, pois a verdade é que de xardinería non estou moi posto, pero bueno, o xeranio, por exemplo, o xeranio pode ser. Bueno, a mí o que me gusta sobre todo na casa pois plantar especies pois beneficiosas e que atraigan páxaros, o sea, xa ves a mentalidade que teño eu. Claro, sí. Cada un co seu tema, sí. Claro, cada un co seu tema. Esas especies que xeneren froitos pois frutales e bueno, atraese bastante a biofauna. De todas formas, un bon consello podería ser que antes de mercar unha planta, unha semente, nos informemos tamén se é unha especie de aquí ou se é unha planta invasora que poida ter algún perxuizo, non? Claro, espero que en todos os viveiros pois teñan un pouco esa conciencia, pero de todas maneiras pois aproveito para exixir a administración que proíba a entrada e a comercialización destas especies, que bueno, que mismo na consellería, na web da consellería pois hai un catálogo de especies invasoras, sobre todo clasificadas según o seu perigo e ahora mismo non se está facendo nada por impedir que se comercialicen e se expanden. Pero entón sí que hai forma de achegarnos a esa información. Na web mismo da Xunta podemos ter acceso a esas especies invasoras. Sí, na web do CIAN, sí, creo que a web do CIAN.
Pois outro consello máis do que tomamos nota para seguir aprendendo día a día. Outro día, como ti ben dixeches, falaremos tamén de animales invasores. Hai especies invasoras? Sí, o cangrexo americano, o bisón americano, outras especies, por exemplo, a tortuga que temos na casa cando está nos ecosistemas, pois ten bastantes perxuicios para a fauna local. Mira, quen podría pensar que unha tartaruga é unha especie invasora? Sí, é moi grave ademais. Pois falámolo o próximo xoves, por exemplo. Por exemplo. Gracias, Rubén, bo día. Gracias a ti.